O Grupo Municipal do Partido Popular exigía esta mañana ao Goberno de Urense que tramite de acordo con a legislación o plan de empleo. Consideran os populares que a súa inclusión en unha moción plenaria elaborada de forma conjunta por PSOE e Bénega non garantiza a súa viabilidade. Os acordos que se elevan a pleno a través de esta moción que nos presentou o señor Embarquero son un engano aos desempregados desta cidade e un quedar ben un auténtico brindis ao Sol as forzas sindicais, xa que segundo o artigo 65.3 do regulamento orgánico do concello di textualmente: A moción deberá ser debatida e votada polo pleno do concello como órgano político de carácter representativo, sen que o acordo que eventualmente se adote vincule jurídicamente a órgano municipal que tenga legalmente atribuida a competencia para resolver sobre contenido de la moción, señores, a qué jugamos? ¿A aquí estamos los populares realizarán enmiendas a la propuesta de socialistas y nacionalistas, en el que incluyen la petición de un informe de la Asesoría Jurídica y del Interventor Municipal, además de que se consigne una partida en los presupuestos del concello.